Eu creo que este ano ten unha situación bastante complicada. Aí estaremos tamén en compromiso dispostos a axudar na medida das nosas posibilidades, porque creemos que ten que ser un traballo de todas e todos. Non? O Concello de Lalín, como dixo o compañeiro do BNG, Paco, cando se estivo falando das ordenanzas, está en un momento económico excepcional. Cada un ten que defender a súa xestión. Antes dixo o rexidor, eu creo que de un xeito políticamente entendible, pero descriptivamente injusto, que Teresa Varela fora a peor concelleira de Facenda da historia de Lalín. Os datos din o contrario, de que foi, sen dúbida, a mellor concelleira de Facenda da historia de Lalín, e tamén a colaboración, porque tamén tiñan parte en esta cuestión do actual edil do BNG. E podemos presentar unha folla de ruta na cal o Concello de Lalín está probablemente na mellor situación económica en canto a solvencia da súa historia. Isto é así. Gustalle o señor rexidor decir, eu non son moi amigo dos refráns que queren comellos a carne e non nos deixan nin os osos. Eu creo que é algo así. Isto é a circunstancia un pouco que estou vendo. Miren, hai unha cuestión que se chama equilibrio orzamentario, e eu nunca pediría unha serie de medidas se non vai avaliadas por informes, cando menos da interventora, de que sexan posible en este momento. Nos pedimos a exención de tasas como a luz, como a auga, e como tamén os sumidoiros, e a revisión da tasa de terrazas, porque creemos que en este momento é posible. Vostedes nas ordenanzas en este momento decidiron aplicarlle o IPC, dicindo a tenente de alcalde que se estaba facendo un esforzo importante por parte do goberno de Lalín. Mire, se algo non está facendo o goberno de Lalín en este caso é un esforzo. Porque o que se está pedindo é para o ano 2021. E estamos, a señora concelleira de Comercio, que ten na súa vida privada, que ten o meu máximo respeto, un comercio, e algún máis, señor Nardo Seijas, que ten outro comercio, a señora concelleira tamén de Acción Ciudadana, que tamén teñen outro comercio, saben perfectísimamente o que está pasando en Lalín, e que moitos negocios valles costar máis ter que levantar a verxa que tela pechada. Por iso creo que témonos que volcar en este momento, e por iso pedimos este esforzo fiscal ao Concello de Lalín. Eu, claro, saben que o señor rexidor sabe que son moi ávido de ver debates parlamentarios, que me atraen especialmente, aínda que o nivel está como está, pero estou vendo como en outros concellos similares, como en Forcarei, como en Silleda, en outros sitios, están vostedes pedindo ao Partido Popular a baixada de tasas, cousa que se negan a facer en Lalín. Estou vendo como vostedes, dende as tribunas dos parlamentos, están falando poñen autores economistas recoñecidos da historia como grande exemplo do Partido Popular. Falan de Hayek, que é o economista de cabeceira de Pedro Puy, por exemplo. Falan de von Mises, da escola da austríaca. Von Mises era o alcume que utilizaba o noso querido Luis Ucasas para escribir os seus artigos. Falan de Popper, dun das súas referencias políticas, señor Crespo, como era Romai Beccaria, ou como é Romai Beccaria. E claro, despois, cando chegan a acción de goberno, vostedes non teñen, cando menos, a sensibilidade de tomar medidas que seguramente lles deixen de facer outro tipo de cuestións que vostedes queren facer na súa xestión política, e iso é lexítimo. E está claro que se sacamos dun lado, se metemos en un lado, temos que sacar de outro. Pero eu creo que a situación é tan dramática que no ano 21 hai que tomar algún tipo de medida fiscal que favorezca cando menos os comercios, por pouco que sexa. O plan Lalín por vir, no que todos participamos, foi exemplar, serviu para tapar buratos, pero, dende logo, non é un escenario onde haxa unha estrategia clara comercial na que penso que todos deberíamos ir na man para intentar, na medida posible, salvagardar dous sectores decisivos da economía de Lalín, como é o comercio e a hostelería. E eu pídolles sensibilidade en esta cuestión, que creo que é moi importante. Tamén levamos outras medidas, como o tema de subvencionar a adquisición de materiales de desinfección. Estamos vendo que son cousas absolutamente necesarias. E despois hai unha cousa que, claro, eu ao principio tiña as miñas dúbidas de que pudese ser axeitada ou non dende un punto de vista administrativo, que é o que eu chamei a axuda esta famosa dos 40 euros para todos aqueles maiores de 18 anos. No Concello de Lalín, nas últimas eleccións, en números redondos, puideron votar 16.000 persoas, co cal hai 16.000 persoas que poderían acceder a esta axuda. Unha axuda que se está facendo en o Concello de Cangas
unha axuda que se está facendo, cada unha cos seus matices, no Concello de Carballo, e unha axuda que se está facendo cos seus matices tamén no Concello de Monforte de Lemos, e que pasou por todos os filtros de Secretaría de Intervención, según me dixeron algúns responsables políticos de aqueles concellos. Pero que non é porque algunha persona me decía, hombre, é que 40 euros solo a mellor non axuda moito. Non, mire, desde un punto de vista de circulación da economía, hai moitas teorías, Hume, Locke, que falan desto dende o século XVIII, é o que estamos falando de poñer en circulación en Lalín cando menos 650.000 euros. Cando menos. Alguna persoa, decíame algunha comerciante da ED, precisamente, home, é que esta tarxeta non estamos a favor porque van comprar, por exemplo, unha sudadera e pagan con eses 40 euros, pero mellor a sudadera de 60, pagan 40 máis 20. É dicir, estás axudando a activar a economía do pobo. E está funcionando ben en outros lados. E tamén pedirlles tanto a presidencia da EDE, a que respeto, como a presidencia do Pleno, señor alcalde, que, home, polo menos que cambien un pouquiño a súa resposta para que non parezca que están poñendo de acordo para contestarlle ao edil de Compromiso, non? Porque na reunión que tiven coa EDE é certo que o señor Lamas decía que eso só iba a servir para beneficiar a determinado tipo de comercios, mentres as responsables de comercio da EDE decíanme que lles gustaba a idea e que estaban a favor. E claro, é como se lle digo eu ao presidente da EDE que os 50 e pico mil euros que van agora que tamén só van a beneficiar únicamente a comercios da EDE. Podemos utilizar todos a mesma regla de tres. E o que digo é que o esforzo que ten que facer, o que eu faría sendo alcalde, ou presidindo unha corporación, para poñer en circulación cando menos 650.000 euros, vai a beneficiar absolutamente a todos os sectores. E pido ao Goberno de Lalín sensibilidade. Moitas gracias. Moitas gracias para a o Bloque vostede. Nacionalista Galego. Sí. Bueno, eu vaya por diante que imos apoiar, máis que a moción en sí, o que imos apoiar é o espírito da proposta, porque, sobre todo, eu valoro moito que as cousas levan consigo o traballo, non? Cando se propoñen, e, sobre todo, máis ou menos afortunadas, levan consigo un afán de mellorar ou de introducir melloras, non? Por que digo isto? Porque, evidentemente, nos non concordamos con cousas que hai na moción, é máis que evidente, pero sí coa filosofía que eu lle dicía no punto das ordenanzas, cando, hombre, nos do BNG, pero que de verdade eu comento, agardábamos que hoxe este goberno, nas comisións informativas, propuxera, xa non digo que houbera consenso, xa non vou por aí, pero cando menos que houbera unha proposta mínimamente, xa tampouco digo ambiciosa, fíxese, pero mínimamente dirixida a apoiar os veciños e veciñas. E lonxe disto, pois nada, os veciños e veciñas de Lalín saben que para o vindeiro ano van ter exactamente a mesma carga impositiva, cando a realidade é sustancialmente distinta, non? E isto é o triste deste pleno, non? Eu supoño que vostedes, dormirán igual de ben que calquera de nós, pero eu penso que algúns de vostedes hoxe neste debate están terriblemente incómodos, ou quero pensalo, non o penso, quero pensalo, porque traer isto aquí sin aplicar ningunha mellora para os nosos veciños neste momento é terrible, non? E yo di alguén que formou parte dun goberno que en tempos vos fixe unha rebaixa importantísima de impostos, non? Por lo tanto, a xente que falamos do anterior goberno sí que estamos, desde logo, moi legitimados para dar este debate. E non, sobre todo, por iso digo que podemos ter distintas visións. Nós temos unha visión profundamente de esquerdas no sentido de querer nunha política fiscal distributiva máis equitativa e que, desde logo, pois, hombre, pois que non se trata todo o mundo por igual, non? Porque entendemos que a administración ten que facer, desde logo, de parapeto e ten que darlle cobertura a quen o precisa, non a quen, desde logo, saca as plusvalías ou está en mellor circunstancia
que o resto, non? Por lo tanto, eso sí que é importante, gravar a quen pode e, desde logo, axudar a quen o precisa. E é unha filosofía que eu creo que temos que empezar a adoptar nesta casa, a de socializar, desde logo, as perdas e non a de, obviamente, acaparar as ganancias como unha minoría sempre fai no máis puro estilo do capitalismo neoliberal que vostedes representan a perfección. E digo isto porque, hombre, hai cuestións, eu xa o teño dito, non? Por exemplo, no tema do IBI. Políticamente será moi vendible decir que, e nos o fixemos, e eu teño dito varias veces, e eu creo que era o momento, de corrixir eso que lle bonificamos o IBI o 95% das explotacións, cando non é certo eso, ademais, porque depende onde estén ubicadas. Pero, hombre, eu creo que o 95%, alguén que ten unha macroexplotación, pois non precisa, nin desde logo ético que se lle bonifique, por exemplo. Eu creo que hai que tratalo todo no seu conxunto e que eso sexa así. O tema do IBI, podemos acollernos a iso. Eu insisto, eu non lle vexo ningún sentido, aparte de que non lle vexo ningún encaixe, que se poda... Vamos a ver, que non ten un imposto non lle podemos bonificar. Se eu son un autónomo que estou alugado, a min non me corresponde, porque como non vou pagar o IBI, non me corresponde que me den ninguna bonificación sobre o mesmo. Outra cousa serían axudas, que eu entendo que é a proposta, que vai en contraposición, pero iso xa estamos falando de líneas de axuda distintas, non? Pero eu aí sí que non é un punto do tema do IBI que non o vexo en absoluto. Eu non vexo que podamos linealmente, e todos sabemos onde vivimos e do que falamos, bonificar a todo o mundo igual. Eu creo que hai xente que neste Concello lle vai moi ben, aínda nesta situación, e hai xente que lle vai, que a gran maioría, terriblemente mal. Pois, hombre, o normal será axudar a quen lle vai mal, pero a quen lle vai ben, suprimirlle as tasas os impostos, pois nós non estamos, desde logo, a favor diso. Claro, vostedes o que se sitúan é no máis absoluto inmobilismo, porque dígame se isto non nos podíamos sentar a pactarlo e, sobre todo, insisto, é moi importante que a xente entenda que isto é unha realidade. Por qué? Porque hai capacidade orzamentaria para tomar estas medidas que se propoñen. Non é, desde logo, pois algo imposible, porque a situación financiera deste Concello sí que o permite sobradamente. E que nese sentido tamén, que voto en falta? Pois voto en falta que a Xunta non mova ficha respecto á súa carga fiscal, porque, claro, aquí vai a exención que eu lle incluiría, se teñen a ben consideralo, ou dame igual, non incluiría, pero en todo caso apuntaría que, vamos a ver, suprimimos o recibo municipal de auga e resulta que despois o vai sacar a parte da Xunta. O que é o canon? O recibo de auga, para que non o saiba, leva unha parte moi importante que é o canon da Xunta en voluntaria e en executiva non. Vale. Aí que pasa? Eu creo que, desde logo, é o momento. Sobre todo, eu estou pensando en hostelería, que non se lle permite abrir no horario que teñen aprobado, non se lle permite. E resulta que este Concello, este Goberno, lle está dicindo, non, ti non vas a abrir en base á licencia que tes, pero ti vas pagar completo a túa tasa, aínda que non podas abrir. Isto que vostedes lle están dicindo, non? O tema do comercio, exactamente igual. Eu entendo que haberá que aplicar medidas para que iso non pase. E son, desde logo, que eu creo que a fiscal é unha máis das que hai que aplicar. E tamén penso que hai moitísimas familias, porque a veces parece que só nos quedamos en comercio, en hostelería ou en autónomos en xeral, porque hai moito máis que comercio e hostelería, e parece que a veces nos esquecemos diso, pero tamén hai moitísimas familias que o están pasando mal, e eu creo que tamén temos que ter unha política fiscal distinta para elas, para apoialas e para que, desde logo, non se leve esta crise por diante a moitas delas. Por iso digo que o tema dos impostos e das tasas dá para un debate complexo, un debate complicado, pero que eu creo que sí que podíamos avanzar nel, pero, bueno, vexo que aquí non hai ninguna vontade neste goberno por facelo, non? E que, nese sentido, insisto, nos
vemos con vos ollos que se aporte aquí unha proposta, se xamos máis ou menos coincidentes, pero polo menos é moverse dese mobilismo que vostedes sitúan, non a oposición, que a oposición, incluso en termos de estrategia, estará encantada de que vostedes non fagan nada ao respecto, pero sitúan ese mobilismo aos pés dos cabalos a moitísimos veciños, negocios do noso concello. Moitas gracias. Pois para apoiar a moción, a verdade é que lle meteu un repaso de pronóstico, Eu ainda nunca vin que alguén vai apoiar unha moción que lle mete semejante repaso. En fin, ao marxen deso. Home, eu creo que, ou por menos era a miña impresión, que nesto da crisis esta tan brutal que non sabemos onde pode chegar siquiera, eu pensei que vostedes que eran máis serios políticamente falando. Eu dixenlles aquí por activa e por pasiva ao longo destos 16 meses, cando queiran que algo salga, cando queiran que algo ller salga, cando queiran que algunha proposta da oposición salga para adiante, o que deben facer, señor Santalla, é sentarse co goberno. Creo que levamos feito máis reunións de portavoces nestes 16 meses que en 4 anos. Eu pidín moitas. Creo que se me concederon o 1% das que pidín. Por lo tanto, eu convoquei todas as xuntanzas de portavoces, absolutamente todas, as que se me pediron. Pedirás o PSOE, pedirás o Bloque ou pedirás compromiso. Concedinas todas. E máis, en canto que un grupo pedía a reunión de portavoces, eu dicíalle a xente do meu equipo, poñedos en contacto con ese concelleiro, ver cando lle ven millor. E normalmente poñémolo de acordo ao que pedía a reunión de portavoces. Coincidinas todas. Que vostedes traigan aquí esta moción, eu sei con que intención a traen. Desde logo non é con a intención de favorecer aos veciños de Lalín, non. É exclusivamente ca intención de meterlle un dedo nun ollo o dedo no ollo ao goberno. A ver se pensan que nos chupamos o dedo políticamente, cando menos presuman de que temos unha inteligencia razonable. Non será tanto como a de vostedes, pero polo menos incipiente si é. Eso si yo aseguro. E pensar que nos queren tomar por tontos e que imos decir que sí, que mexan por nós e temos que decir que chove, oiga, eso foron tempos, Foron tempos que agora iso non ocurre. Onde está o consenso, señor Santalla? Que o PSOE teña desfachatez política de propoñer que se baixen cousas cando eles, na máxima responsabilidade que teñen, eu li onte na prensa, señor Santalla, la subida de impuestos e tasas obtendrá máis de 4.000 millones de las clases medias e bajas. Xusto o que din eles, van en plan Robin Hood, vamos a quitar aos ricos para darlle aos pobres. Non. Onde meten o sablazo é na clase baixa e media. Eso non o digo eu, que o digo Confidencial. O goberno cuantifica a subida de impostos, o goberno, non o periódico, en 7.134 millóns de euros, a lo que hai que sumar outros 3.000 millones por la subida de tasas e precios públicos. Periódico donte, señor Santalla? Periódico donte? Pero ustedes a que xogan? Pero a que xogan? O goberno do Estado é o único de Europa, casi, dos pouquiños, que non baixou impostos. Subeu impostos. Sube imposto de sociedades, elimina o tema dos plans de pensións, en definitiva, mételle un outro estacazo ao diésel. Oiga, o diésel quen o consume, independentemente que teña un imposto a Xunta, pero isto ainda lle pon un imposto máis. Oiga, pois unha cousa está gravada, non lle poñas máis. Non é de recibo que lle meta un estacazo ao diésel sabendo que as clases medias e baixas, e sobre todo os autónomos, que casi todos traballan con coches diésel, como lle metes un estacazo ao diésel? É meterlle un estacazo aos autónomos. Por lo tanto, mire, eu non vou entrar na moción. Non vou entrar na moción porque vostedes faltaron ao consenso político. Non se preocupe que nós na línea que estamos, por aí seguiremos. Nin siquiera, para empezar, nin siquiera se poñen de acordo, señor Santalla, os 3 grupos da oposición. Xa cando menos é de desconfiar. Son 3 grupos da oposición
que o que queren políticamente con respecto a nós é o mesmo e nin siquiera se poñen de acordo nunha moción. Xa motivo primeiro para desconfiar. Eso xa é de xulgado de guardia. E nós, señor Santalla e señor Cuíña, non temos a mesma filosofía que teñen vostedes. Será errónea ou non, pero nós temos unha filosofía distinta de vostedes. A nosa filosofía, desde logo, o que non se parece é a de Jacome de Orense, eso de andar repartindo euros por aí como almas en pena. Eu o que lle digo é que nós queremos aportarlle aos veciños solucións que lle valgan para intentar paliar a crisis. Estamos dispostos e ímolo facer. A diferencia entre nós e vostedes é que vostedes traen unha moción aquí sin pactar con nós con nada, porque a mí non me chamaron a ningunha reunión, nin o PSOE nin o vostede, nin a ningún membro do grupo de goberno, a ningún. Sabe por qué? Porque o único que buscan absolutamente é que lle votemos en contra. É o único que buscan, é o único que buscan. E vostede, señor Cuíña, que presume de ser moi listo, e eu non digo que sea parvo, pero eu tamén non son parvo de todo, vámonos poñer nunha balanza máis ou menos similar. Sabe vostede que cando queira que lle sale unha cousa, fálanse as cousas e podese chegar a acordos. E usted sabe. E ainda onte, entrando pola porta, me dixe unha cousa que lle aceptei, que me parece ben, e que non vamos sentar. Claro que non vamos sentar, como non vamos sentar? Ora, se eu agarro e che meto un dedo nun ollo, obviamente xa te estou mosqueando para que non pactes nada. Entón, esta moción, que parte dela poderíamola con matices aprobar, sin duda, e vamos facer cousas como estas, ou millores, xa verá, pois creo que non foi as formas non foron as correctas. Que digo ao señor Santalla, que, bueno, a ver se eu sei que fai esforzos, pero, concho, que tamén que non toma un por parvo, que diga, se cada tuvemos un falliño porque non lle comunicamos nada ao goberno. Hombre, Román, oye, que eu non nacín ontó, que casi son tan bello casi como a ti, non son máis bello que a ti, perdón, e, polo tanto, ser máis bello que a ti, pois algo de experiencia terei. Entón, concho, Román, non me contes esa película, que aquí o nocémonos todos. Outra cousa que eu poida facer, está legitimado, como non vai estar? Por suposto. Que hai que facer algo, señores da oposición, neste tema? Claro que hai que facer algo. E nós, na parte que nos toca ao Concello, vamos a estar á altura. Estuvémolo con Lalín por vir e vamos a estar aquí. Pero o primeiro que estamos facendo é o orzamento para ver do que dispoñemos, porque hai que ser serios. A ver do que dispoñemos. Porque mire unha cousa. As previsións de ingresos son malas, por non dicir moi malas. Eu tuve en varias reunións xunto coa concelleira delegada co depositario, que é o que calcula os posibles ingresos. Chamamos ao oral, estuvemos vendo e tal. A previsión é francamente mala. Na primeiro sondeo, que gracias a Dios estamos remediando un pouco, era de 2 millóns menos de euros este ano. 2 millóns, que, bueno, non ha ser tanto así, porque o oral resulta que non sabemos por qué, porque con isto do coronavirus todo se descontrolou. Por exemplo, o oral do imposto, por exemplo, da tasa de basuras, o último que nos ingresou é o último trimestre do 2019. Oye, estamos acabando o 2020, oye, eu sinto moito polo oral, pero eu fui fundador do oral, eso nunca ocorreu, O sea, ahora mesmo acabanos de ingresar o último trimestre do 2019. Eu sei que non hai mala fe por parte da Diputación, non teño ninguna dúda, pero, bueno, é un atraso considerable. Quero dicir que estuvemos arreglando cousas e, ao final, pois, eu supoño que non vai ser tanto déficit como pensamos. Pero, con que pensades que vai funcionar os servicios da casa se non hai con que lle dar? Olvidádevos de que algunhas cousas valen para algunhas cousas, pero non para todas. Por de diario non vale. Por lo tanto, nós agora estamos elaborando o orzamento. A nosa intención é para que vaya nunha data distinta do pleno ordinario do mes que ven, antes do pleno ordinario ter un pleno monográfico co presuposto, co orzamento. Entón, baraxamos aí sobre o 20, non o sabemos porque non depende de nós, depende de que temos que facer os trámites todos e acabar de cerrar o que non acabamos. Pero asegurolle que levamos bastante tempo traballando nel. Entón, aí vamos ver as previsións de ingresos, as previsións de gastos, o que podemos evitar, o que non. E o que lle digo é que non vamos gastar nada, de nada, en cousas suntuosas. Para nada. Pero, obviamente, a casa ten que funcionar.
A casa ten que funcionar porque se aos veciños non lle desbrozan as pistas, se aos veciños non lle bachea as pistas, se aos veciños se non paga a luz, por moito que coste, señor Vilariño, por moito que coste, se non paga a luz, mal asunto. Entón, é o persoal, por suposto. Por lo tanto, nós cando teñamos o orzamento preparado e o aprobemos, prepararemos un plan. Tamén saberemos que é o que podemos utilizar ou non de remanentes, porque o decreto non saleu, Falouse, hai unha nota de prensa. O decreto non saleu. E cando sale o decreto, ten letra pequena. E hai que vela. Por lo tanto, miren, vamos a ver. Eu creo que a nosa filosofía é conocida. E neste caso non coincide moito con vostedes. A non nos gusta a política populista. E non lle gusta a ningún goberno. Moitas veces fanse cousas populistas, sí, pero outras veces non. E nós falamos o primeiro desta pandemia que íbamos a ser honestos políticamente co tema da pandemia e que íbamos a intentar pactar entre todos. Vostedes romperon as reglas do xogo. E ainda por riba non se puñeron de acordo entre os tres que son a oposición, porque o señor Baliño votalle a favor porque lle pedirían ustedes. Pero o varapau que lle meteu a moción, ainda é peor que o que lle podo meter eu, Por lo tanto, non vou entrar no fondo da moción. Nós hai cousas que vamos facer, non como poñedes aí, pero sí vamos facer cousas para paliar a crise, sin duda. E a diferencia entre nós e vos é que cando teñamos un paquete elaborado, antes de traerlo ao pleno, vámonos a sentar con vostedes. E vamos a dicir, oiga, este é o que temos. Queredes opinar algo? Perdón, cando teñamos redactado. Hombre, é que se non partes de algo, que queredes? Que non xuntemos, bueno, a ver que facemos. Bueno, vai ser mellor facer isto, a ver aquilo. Como fixemos no Alén por Vir. Nós fixemos unha proposta, comunicámosla a vos enriquecéstela da maneira que mellor vos pareceu, chegamos a un acordo, os 4 grupos políticos e démoslle pa diante. Punto pelota, nin máis nin menos. Ese é o que pretendía facer eu. Perdón, é o que pretendo facer eu. Ahora, con isto vos rompe das reglas do xogo, claramente. Outra cousa é que non o queirades recoñecer. E como digo, non estamos pa políticas populistas, esta é unha maneira... A ver, vostedes que intentar, tedes que saber que non nos vamos permitir aprobar algo que dinamite as contas municipais. Eso non nos vamos a permitir. Non podemos permitilo. Por lo tanto, dá a sensación de que vostedes, con esta moción, o que pretenden é dinamitar as arcas municipais en moitos aspectos que non se pode. Xa non vamos a entrar se hai máis legalidade ou menos legalidade, porque, mire, a legalidade é a que pon o interventor de cada concello, porque é soberano, e se di que che pon un reparo suspensivo non a podes levar a cabo. Por exemplo, Pontevedra, o interventor de Pontevedra puxolle un reparo suspensivo a que non podían dar subvencións aos comercios. O noso interventor non a puxo. Nos aprobámola, Pontevedra non a pudo aprobar. O presidente da Diputación, a presidenta da Diputación, fixo un informe, o secretario da Diputación, claro e meridiano, dicindo que os concellos non podíamos facer eso. Nós fixémolo, pero porque o noso interventor se mollou e dixo que sí se podía. Por lo tanto, nós traballaremos cos técnicos que temos na casa, sin dúbida, e miraremos cos recursos que dispoñamos. Así que, mire, se vostedes o que queren é abortar o consenso unilateralmente, ala vostedes. Eu respeto, non me gusta, pero eu respeto. O camiño que nos imos seguir, vostedes sábeno perfectamente. E mire, señor Santalla, Compromiso, como ten un partido que é especial, pois non ten donde levalas neste apartado, porque goberna máis ben poucos concellos. Pero vostede ten espellos donde mirarse. Aquí en Galicia hai uns cuantos. É que o PSOE, precisamente que está caendo, e co mal que o está facendo o goberno central. Señor Santalla, vostede ollou o resumen dos presupostos do Estado? É unha auténtica vergüenza. É o único Estado de Europa que sube os impostos. O único. Mire, ponlo aquí, o confidencial, ponlo aquí. Entón, que o PSOE, que é o que goberna Madrid, faga esta proposta, é de traca. Eu podo entendelo se cadra o señor Cuíña, aínda que o señor Cuíña, eu pareceme que isto, vostede falou de primeiro, parece máis ben cousa de vostede que de Compromiso, aínda que está no cupo de Compromiso, parece máis ben cousa de ustedes que a Compromiso, e que Compromiso sumouse. Eu se propuxera Compromiso, hasta podría entendelo políticamente, pero o PSOE, isto é moi grave, é bastante grave. En fin, como lle dixen antes, verémonos máis adiante,
e nós non imos ter en conta este episodio, porque pode dicir, mire, xa que vostedes fixeron o que quixeron unilateralmente, eu chamarei ao Bloque, que é o único que non fixe unha alloada neste sentido, sentareime con ele, a ver se chegamos a un acordo, e facemos unha... Perdón, eu podría decir eso, pero non o vou a facer. Nós, cando vayamos facer as nosas o que propoñemos, presentaremoslo, escoitaremosvos, e poderedes suprimir ou engadir ou non participar. Tamén está no vosso dereito. Desde logo, o que non vos imos facer é traer unha moción ao pleno sin falar convosco, porque se non quixéramos falar, entendo, Se non quixera falar, entendo. Pero é que nós non nos negamos en ningún momento a falar. Por lo tanto, señor Santalla, sepa que non hai... Por favor, pero como pode decir eso? Pero como pode decir eso? Pero, por favor, pero como pode decir eso? É que é increíble. Mire, eu creo que hai que fazer os plenos no sitio de riba, porque ali están os minutos marcados, Hai que marcalos. Ben, señor Santalla, ten a palabra. Dios mío. Bueno, señor Crespo, precisamente como sabemos do que falamos, non imos botar tanto tempo como vostede mareando a perdiz. Sabe o que está pensando e quere escoitar a xente de la línea instrumentos? Todos os que teñen os problemas, que lle axudemos a sair adiante. Xa dixen antes, seguramente unha gota de agua nun mar de necesidades. Eso xa o sei, pero a nosa proposta é así. Mire, que vostede perda un minuto de tempo dicindo que nós non temos intención de favorecer as veciñas e veciños de Lalín, pero voulle repetir o que vostede dice unha vez. Pero vostede que se cree? A oposición ten máis votos que a vostede, señor Crespo. E eu dixen que ao mellor non habíamos consensuado a moción suficientemente, pero estamos a tempo ou non estamos a tempo, señor Crespo? Este documento que presentamos, que non ten mella, señor Crespo, e sabe que non fai na oposición, facémolo os socialistas, sabe con canto? 0 de presupuestos, 0, mentre ustedes nadan na abundancia e o pueblo de Lalín vai costa abaixo. Ese é o que é usted no goberno, señor Crespo. 0 de presupuesto, e máis, facemos un documento no que non nos fan falta técnicos como usted, que está rodeado de técnicos. Para qué? Para virmos a votar aquí un discurso de media hora que non lle di nada ás veciñas e aos veciños de Lalín. Quere saber de onde salen os presupuestos, señor Crespo? Dos remanentes que lle vai dar o goberno socialista e dos presupuestos do goberno socialista. Porque usted da Xunta non fala como se non existiran. Pois supoñemos que a Xunta tamén terá que aportar algo para todo isto, ou non terá nada que aportar. E non me vou meter nos detalles do IBI. Sabio perfectamente a xente de Lalín. Todos os negocios en estes momentos que teñen que pagar o IBI, señor Crespo, moitos deles non o van a dar pagado. Non o van a dar pagado porque non teñen con que. Ese é o gran problema. E, polo tanto, é unha das medidas máis. Eu non me vou meter no miúdo, como fai usted sempre, meténdose no miúdo, escarbando en todos os lados. Non, estamos falando de cousas que lle interesen á xente. Habrá que ver como as sacamos para adiante. Eso sí, pero son puntos ben concretos e ben claros, que vostede, por certo, non se negou prácticamente a ningún deles. Ahora sí, como os presenta a oposición, que non lle damos ningún medios, porque usted nega a oposición todos os medios, todos. E non me dirá usted que é dun demócrata, señor Crespo, porque eu a usted, se fora alcalde, non o iba a facer. E usted, sin embargo, fallo a oposición e xa imos para 2 anos. Pero non se preocupe, que por o pueblo de Lalín imos traballar igual, o que faga falta. E eu vou dicir unha cousa, como usted siga negándolle o que en estes momentos demanda a xente afectada de Lalín, usted vai encontrar que a xente na calle, e nós imos estar con eles, xa o aviso. Moitas gracias, señor Santalla. Señor Cuña. Mire, brevemente, por partes. Primeiro, ao señor Jácome, a actual alcalde de Ourense, fixo alcalde o Partido Popular. Non creo. Sí, sí. Sí, pero non. Pactou co Partido Popular, con Jesús Vázquez, creo que o coñecemos os dous, e fixo alcalde, me parece, de Ourense. Que pasou agora? Que pasou agora? Sí, e digo, e o señor Jácome fixo presidente da Deputación o señor José Manuel Baltar. O que é medible non é opinable. Estarán vostedes orgullosos, cando menos da primeira parte.
Da segunda non me meto por amistade persoal, pero bueno. Despois, o presidente da Deputación de Lugo supoño que será unha persona que ten todos os seus respetos políticos. O sea, tamén alcalde de Monforte. Está facendo medidas como as que estamos propoñendo nós. O señor alcalde de Cangas supoño que ten o seu respeto político. E o señor alcalde de Carballo, probablemente un dos mellores alcaldes que hai do BNG, que hai en Galicia, supoño que terá tamén o seu respeto político. E mire, eu o primeiro que dixen falei do equilibrio orzamentario. Evidentemente non se poden pedir medidas se non hai un equilibrio orzamentario en este Concello para que funcione. Punto 1. E sabe por que yo digo? Porque como fui un alcalde, e ao mellor teño intención de volver a serlo, se eu quero o poder da Lalín, xa veremos, pois sei que hai determinado tipo de medidas que non se poden pedir. Por iso falei primeiro de todo de equilibrio orzamentario. O que non pode ser é, por exemplo, gobernos que poñen plusvalías que lle costa pagar moito aos veciños e na primeira vez na súa historia que está na oposición pedir que se quiten, non? Porque o mellor, claro, falaba vostede de varapao que eu así non o sentín, porque teño falado desta moción tamén co señor Vilariño, amigo persoal meu, e quen está dando un varapao auténtico ás necesidades do comercio e da hostelería de Lalín é precisamente o goberno negándose a tomar determinado tipo de medidas económicas que xa demostraron co que trouxeron este pleno precisamente nas ordenanzas. Eu ofrecín, incluso por escrito, señor Crespo, participar na elaboración dos orzamentos e consensualos. Non tiven nin resposta deste tema. Por lo tanto, non me digan a min de ruptura de consenso en canto ao tema de decisións políticas económicas en este Concello. Debe ser, non sei se, que me perdone Cristóbal e Paco, se a primeira vez na historia que o grupo principal da oposición se presta a sentarse a falar duns orzamentos cun goberno en maioría absoluta. Non sei se houve algún caso máis. Eu fíxeno, como vostede sabe. Entón non me fale de ruptura de consensos cando cada 2x3, a parte do xeito máis construtivo posible, estámonos ofrecendo, cando menos compromiso, porque eu falo por compromiso, de sentarnos a falar de un montón de temas necesarios. E a vostedes faltalles sensibilidade. Sensibilidade cos problemas dos veciños e veciñas. E acabaránllo reclamando. E eu non quero que ardan as calles como están ardendo xa en Compostela os hosteleiros protestando, xa non lle digo en Italia, xa non lle digo en Madrid, de todo o que está pasando. E agora é o momento no que a política ten que ser con mayúsculas e demostrar que está ao lado da xente. E non é unha cuestión de decir, oiga, non, é que como isto propuxo Cuña e Santalla, é dicir, Compromiso e Partido Socialista, non lle imos para dar para adiante. Analicen fríamente se de un punto de vista económico se pode facer un esforzo fiscal para axudar as veciñas e veciños de Lalín. Se o resultante sí, fagan. Se o resultante non, entendo que non o fagan. Pero non falemos de diatribas, porque vostede aquí estivo falando 25 minutos dos impostos que fai o PSOE no Estado. De que se non hai consenso tal, pero non se baixou a lama ou a area de falar o que realmente está pasando nos comercios de Lalín e na hostelería de Lalín. A eso non se baixou, non se quixo baixar. Estivo intentando desviar a atención. E isto non pode ser. Remato xa. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. E despois quedaría mal. Eu tive a sorte de traballar no anterior mandato coa mellor concelleira de Facenda da historia de Lalín. E iso o digo e o defendo onde faga falta. Xa, pero podo dicir o que penso, non? Vale. Mire, isto é unha cuestión de filosofía, xa yo dixen antes, máis que de matices. E a posición do BNG é clara, dixen yo no punto 3 e 4, creo que eran, o das ordenanzas, que hoxe vostedes non traigan nada aquí de modificación, pois é un esperpento. E supoño que os catro temos visións distintas de como se ten que aplicar a política fiscal, ou por onde irías, por eso hai 4 organizacións políticas aquí. Se non tiveramos diferencias, pois excusábamos telas distintas, non? E nos organizamos distintamente en partidos políticos que teñen grandes diferencias. Que quero dicir con isto? Que eu non teño que consensuar con ninguén da oposición ninguna proposta, nin eles co BNG, todo o contrario. E eu, para min é moi importante, e así o dixen, que se traigan propostas neste sentido. E depois, claro, o que sería desexable e necesario, e nós non seremos sospeitosos diso,
e que nos sentáramos a facelo. Pero por unha cuestión, non? De verdade, sabedes que a min gustan os debates, vamos, que me vai o mambo e todas estas cousas. Pero sí que creo que os veciños e veciñas de Lalín agardan nestes momentos dos seus representantes políticos moito máis. Creo sinceramente. E creo que a xente, estas son as cousas que fan que a xente aborreza a política, non? Cando ve que algo, bueno, que non vai beneficio da sociedade e que, desde logo, non ten ningún carácter transformador dunha realidade tan cruel como a que estamos a vivir, non? E eu por iso digo que temos que mirar globalmente, e ademais demostramos que somos capaces de facelo, medidas de apoio. Insisto, o comercio e a hostelería non ten debate eso, pero que vayan máis alá, porque insisto que hai moitísimas familias, incluso máis alá desos sectores, que o están pasando moi mal. Eu creo que temos que ter unha proposta global que, efectivamente, na súa concreción, bueno, busquemos os puntos de acordo, esa proposta do BNG, porque supoño que estaremos de acordo en que fan falta estas políticas, pero que vostedes o que hoxe nos traen aquí a este pleno é nada, é cero. Eu prefiro debatir sobre unha proposta que eu non faría e que lle dou, desde logo, a miña aprobación, porque vale para ter este debate como punto de partida, a unha proposta de vostedes que é cero. Eu non creo que a xente, e ademais, de verdade, eu penso nos que tedes comercio, por exemplo, do Partido Popular, que estades aquí de concelleros, e que tedes que estar alucinando, non? Ou a xente da hostelería, porque, claro, como nos paran a nós, a vos paran máis. Nós xa vivimos como era o tema do goberno e, desde logo, moitas veces vas para casa moi fastidiado por estas cuestións, non? E eu creo que isto é unha demanda. Eu creo que o músculo económico, por lo tanto, o bo estado financiero que teñamos dos cartos que son dos lalinenses, dos veciños e veciñas de Lalín, que se podan meter, este é o momento, desde logo, de investilos, porque, de verdade, eu non quero ter un Lalín dentro dun ano que sexa un deserto nas súas rúas, con uns índices de paro brutais, que, efectivamente, o goberno, digo, como Concepción, non ten a culpa desta situación, faltaría máis, pero que sí que ten a culpa e se non fai nada para remediar isto, non? Entón, eu creo que, claro, xa vamos pillados. A min, claro, vostede, que de tonto eu admito que non ten un pelo, claro, xa nos sitúa aí no horizonte do límite para que xa podan aplicar as ordenanzas no vindeiro ano. Eu creo que non hai ningún interés en facelo e que iso é a cuestión, porque o dos orzamentos, claro, os orzamentos que dispoñemos, pois é evidente, pero é que, claro, aquí temos capacidade de sobra, insisto, eu non lle vou caer nese erro, para tomar certas medidas. Eu non digo todas as que se apliquen, as que se propoñan, pero algunhas que caen de caixón e que son xustas, insisto, eu non me imagino, eu non me imagino cando un hostelero se dirixe a vostedes, e vostedes, claro, un hostelero que está aí fastidiado, que non pode abrir... Señor Vilariño, vaya terminando, por favor. Hostia. Son as 3. Ten mérito. Home, pero es que vostede neste punto, bueno, eu de verdade, vale, remato, listo. Ben, señores da oposición, vostedes traen aquí unha moción que non ten pés nin cabeza. Non ten pés nin cabeza. Esta proposta de impostos é infumable. Nós faremos algo moito máis intelixente e moito máis efectivo. Vostedes saben, claro que o saben, o que pasa é que o que queren é torpedear o funcionamento desta casa. Vostedes saben o lío que é, en que lío nos meteríamos para facer eses desgloses. Pero vostedes están de broma. O meu podo entender que o señor Santalla, que desto non ten moita idea, poida parecerlle perfectamente normal. Pero os que tuveron responsabilidade de goberno, como o señor Cuña e o señor Vilariño, creen que isto... Eu séntome con vostedes cando queiran, e miramos o fácil que é. Vostedes saben o problema que temos de persoal. Vostedes saben as dificultades que hai para executar, non só ter a idea política, é poder executar. Canto cree que significaría este lío? Concho, habrá outras fórmulas de facela, claro que as hai, e nós buscarémolas. Eu que lle podo asegurar é unha cousa, e termino. Señor Cuña, non xogue a trampa, Vostede por este tema non me chamou. Por outros, si, por este non me chamou nada.
perdóneme, pero a mí que me dice, pero pactar os orzamentos co goberno, pero usted está de broma, Por qué? A proposta ten que fazer o goberno e despois vostede opinar. Pero como vai vostede axudar a fazer, o sea, o PP pode axudar a fazer os presupostos do PSOE en Madrid? Home, mire, ese de chiste, mire, ese pouco non ten nin idea. Entendido. Outra cousa é que cando nós teñamos un orzamento, vostede poida dicir, oye, pois mira, quero colaborar e creo que sería bo isto cambiálo por aquí e meter isto aquí. Vale, bien, eso podo facelo. Ese é o que é colaborar. O resto, o goberno é cando, home, é que xa sería a cuadratura do círculo, vamos, sería fazer un goberno de concentración. Mire, eso pode ocurrir cando o goberno non ten maioría absoluta. Xa propuxete Pero, unha vez. sí, por eso, pero eu propuxeno, pero tendo unha maioría absoluta moi folgada. E o que lle quero dicir é que o que lles quero dicir é que por este tema non me chamou nin o señor Santalla nin o señor Cuíña, por este tema, porque non tiñan intención de pactar nada, punto. É a verdad absoluta. E mire, eu non xogo para nada a deslealdades. Asegurulles que cando nós teñamos unha proposta, si a saberán antes do pleno. Aceptarán ou non, pero antes do pleno van a saber. Antes da comisión informativa me refiro. E deboulle dicir unha cousa. Pero que ten que facelo. E voulle dicir unha cousa. Non é que nos faga un Me favor, ten que refiro que vou nos escoitar, cousa que vostedes comigo non fixeron, que non me chamaron. Non me chamaron para nada, non mintan, non me chamaron, nin vostede, nin o señor Antaña me chamaron para nada para este tema. Imos presentar unha moción, gustaríanos ver a posibilidade de votar a favor. Punto, non, porque querían que lle votáramos en contra. Pero mire, non perdamos o tempo, señor Cuíña. Perdón, déxeme acabar. Non perdamos o tempo. Mire, eu que si lles digo é que ningún concello de Galicia da nosa categoría vai poñer máis cartos encima da mesa que a nós para axudar o noso comercio e os nosos empresarios e os nosos autónomos. Ningún. E a iso comprométome. Ningún. Por lo tanto, señor Santalla, delle esas clases a quen lle reciba a Lámbila García en Vigo, en Coruña, delle esas clases a quen lles poida recibir, pero aquí as xustas. Eu dígolle que ningún concello da nosa categoría de 20.000 habitantes vai meter máis para este proceso que a nós. Ningún. Sabe o que significa ningún? Ningún. Por lo tanto, non fagan demagoxa barata con isto. E vamos a votalo, nós estamos en contra. Votos a favor, a oposición, toda, abstencións non hai, en contra o goberno. Rexeítase. Imos ca seguinte moción, moción de compromiso. Perdón. Moción de compromiso por Galicia, comparecencia do Pleno do señor alcalde, concelleiro delegado de Obras, Sanidade, Tráfico, Policía Local, Seguridade Cidadá, para dar explicación de diferentes cuestións. Teñen a palabra. Sí, gracias. Bueno, como estamos convencidos que van a aceptar estas comparecencias, non nos estenderemos moito, porque é un exercicio democrático, lóxicamente, dar explicación no Pleno de actuacións que poden ser correctas ou non, pero das que pedimos lexítimas explicacións democráticas e, polo tanto, a comparecencia. Eu elimino, se é posible, que é posible, a comparecencia da señora Eva Montoto, porque eu considero que quen ten que comparecer con cuestións relacionadas coa Policía Local e o xefe de Policía, que é indelegable, como é o señor Rexidor en este momento, e pedimos a do señor Crespo para dar explicacións sobre todo o proceso que pasou coa Lalín Arena. Estes días teñamos información coa que nós concretamente non estamos de acordo cas respostas dadas, e co concelleiro José Cuñarro ante o recoñecendo tácito xe nas respostas que nos deron antes do pleno de que non se fixo cos permisos necesarios á obra da chamada Ponte do Pocente. Non é intentar meterlle un dedo en un ollo, como intentaron facer a min coa Ponte de Bustelos, por exemplo, da que pouco tiña que ver, e que hai coa que xogaron políticamente en isto, pero simplemente queremos facer unha serie de preguntas para que nos conteste, e tamén que conste en acta, se é posible, señor secretario accidental, de que o señor secretario titular comprometeuse a ter un informe a este respecto para este pleno para poder defender as nosas teses, cando menos, e evidentemente non foi entregado pola circunstancia que dixo o presidente do pleno de que está de vacacións. E gustaríame que constase eso, nada máis. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Nos apoiamos a moción, pero por unha cuestión, non máis alá da temática, que é o de menos para nós, senón que apoiamos porque entendemos que unha comparecencia, cando un grupo de oposición a pide,
pois debía aceptarse por sistema. E isto non o facíamos así no goberno anterior, porque entendemos que unha responsabilidade que o goberno ten que ter cara á oposición. E se, desde logo, non hai ningún problema en que na xestión, como fai, desde logo, entendemos que vai paralelo que non teña ningún problema en dar cantas explicacións lle pidan de calquera das súas actuacións nese goberno. Cando un goberno utiliza a maioría absoluta como unha apaixonadora para non dar explicacións, non a oposición, senón o conxunto de veciños que representa a oposición, e máis, seguramente, a moitos dos que votaron querrían saber, porque moitas veces fan certas cousas, pois eu entendo que aí non se mantén o máis mínimo respeto polas regras de democracia, e por iso nos imos apoiar. Eu non sou nada optimista respecto a como vai sair esta votación, pero, desde logo, xa esa dúbida de que o que pensemos que non vai sair xa amosa cal é a disposición que este goberno ten a dar explicacións de algo tan lóxico como é a súa xestión do día a día. Moitas grazas. Soe. En medio minuto, nos imos apoiar tamén esta moción porque, por saúde política, efectivamente, debe comparecer quen lle toca ou quen lle pidan, quen neste caso que o fai compromiso por Galicia, pero facémoslo todo o grupo da oposición. Por lo tanto, apoiala e vamos a votar, sí. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Non interrumpa, señor Cuña, que ás 3:30 ten que ir. No, sí, sigue. Escoitámola ben. Escoitámola ben. Escoitámola ben. Bueno, mentes arreglan o mérito, dicirlle que a min os plenos aquí non me gustan máis, non me gustan, non os vou a convocar aquí. Os plenos se fai na parte de arriba ou se fai telemático. Os plenos ou mixtos, se se pode, non sei. Se se pode facer mixtos, ao mellor é unha solución. Pero, desde logo, mentre dura a pandemia, desde logo aquí no hall non volvemos a facer outro pleno, salvo causa de forza maior. Facémoslo arriba, estaremos máis xuntos, ou que sexa, farémoslo arriba ou farémoslo por telemático. Desde logo, aquí non volvemos a facer porque o audio vai mal, escoítase mal, moitas veces aquí hai un acople, non sei se pola estrutura aquí, pero hai acoples, moitas veces non escoitas ben o que sei a xente, por lo tanto, farémolos arriba ou farémolos telemáticos. Se isto vai a peor, vai ser telemático, porque se queremos contentar a todos, nunca será contentado a ninguén. Por lo tanto, xo digo ahora, antes de que vostede se vaya. Continúa, Begoña, por favor. Nada, dicía que... Agora xa se sube moito. Bueno, dicía que piden a comparecencia tanto do alcalde como do concelleiro José Cuñarro e tamén da compañeira Eva Montoto. Neste caso, prefiren que comparezca o alcalde, non van a comparecer ningún dos tres. Simplemente o que vou a facer é defender un pouco estes temas que xa están máis que zanxados e que ademais a vostedes lles sirven moi ben para sacar peito e para empregalo de forma sensible con todos os lalinenses e sacar algúns posts nas redes sociais e algunhas noticias enganando ao final tamén o que a todos os larinenses. Con respecto a Lalín Arena, vergonza lle debería de dar primeiro traer hoxe aquí esta comparecencia
cando saben perfectamente, saiu nas noticias estes días, pois que o compañeiro Avelino, que tanto critican e que din que é un neno e que non sabe o que fai e que non merece o seu soldo e que sae un e outra vez os nosos salarios e concretamente tamén o del, está máis que xustificado solamente con esta xestión e aínda nos quedan 2 anos e medio por diante. Así que, dende aquí, Avelino, moitas felicidades por a túa xestión e seguramente estou segurísima que neste caso a oposición non farían para nada nin se molestarían en facer ese tipo de xestión, senón que o que farían sería gastar o mellor pois medio millón de euros de todos os lalinenses e reparar, intentar reparar esa cuberta, como fixeron tamén co auditorio de Lalín, que intentaron reparar, quedou mal reparado e por encima estivo 2 anos chovendo por encima de todas as butacas sin pestañexar e sin moverse absolutamente nada. Esa é a súa xestión e esta é a nosa. Miren, con respecto tamén ao tema do Pazo do Boi, dicirles que despois de 4 anos xestionando este Concello, déixenme falar, despois destes 4 anos xestionando este Concello, deberían de saber que cando non influye no cauce do río nin no caudal do río, chega con unha simple declaración xurada a Augas de Galicia para facer ese trámite. É unha obra menor e non fai falta tanto trámite como vostedes queren. Acaso queren que os veciños e veciñas de Lalín non poidan ter esa zona arranxada? Acaso queren que os veciños de Vilatuxe non poidan disfrutar desa área? Porque, se non o saben, o único que se fixo ali foi tapar as fendas para que que pasara ninguén por ali por encima da ponte non caera, non tropezara, se pasaba unha bici que non lle quedara ali unha roda atrancada. Pintáronse plazas de minusválidos que vostedes sempre presumen de igualdade e neste caso non nos tiveron en conta para que eles puderan chegar ali, aparcar o seu coche tranquilamente e poder disfrutar desa zona. Puxéronse tamén protectores de pedra para que un coche non caera para o río e pintáronse as barandas e cambiáronse a corda tal e cual estaba, non se fixo outra cousa. O que pasa é que queren traer estes temas unha e outra vez aquí para sacar peito e un pouco para tocar eses temas sensibles, repito, que lles gusta tanto tocar e que ao final, a veces lles sale bastante ben. E como antes decía a miña compañeira Paz, nese sentido, sábeno xestionar ben e sábeno vender e moitas veces lle compran, por desgracia. E por último, no caso da policía local, señor Cuíña, teño que recordarlle que vostede sabe perfectamente que mentre vostede estivo gobernando, que estivo o pobo de Lalín sen a policía un día, 2 noites, 3 noites, 10 noites e máis de 20 noites sen policía local. Igual que como estamos nós agora, nin máis nin menos. Non interrumpa, por favor, continúa, Vostedes Begoña. foron os primeiros en deixar de cubrir as prazas e nós atopámonos con esta situación. Asegúrolles que vamos intentar solucionalo, neso estamos, e sabemos que se necesita máis vixiancia, somos os primeiros en sabelo, e a vista está cas cousas todas que están a pasar, e cos desperfectos que se fan nas rúas, e nos parques, e en outros sitios, sabemos desa necesidade, e como outras cousas que sabemos, vamos a intentar arranxalas o antes posible. Por todo isto, digolle que sexan serios e, sobre todo, que sexan realistas e obxectivos con todos os lalinenses e que non saquen peito de cousas que non teñen maior importancia e que o único que facemos dentro do grupo de goberno é intentar poñer solucións. Moitas gracias, Begoña. Turno para compromiso. Estou vendo a plasmación absoluta do que xa sabíamos do nivel de mediocridade política que temos en este goberno. Señora Concelleira de Cultura, diríxome a vostede en estes termos. Mire, eu xa na universidade non antes, no instituto xa lia os clásicos aos poetas románticos, a Byron, algún máis, digo polo que di de que temos que preparar mellor as emocións. Eu podolle, sen dúbida, encher sábanas falando en termos literarios que seguramente se son moito máis atractivos do que facemos aquí, pero aquí o que estamos teñindo é os problemas reais e concretos dos lalinenses. Se vostede quer literatura, vou sobrado aí. Outras cousas, vou escaso, pero en eso vou sobrado. O sea que non teño ningún tipo de problema Sobrado, con esa... sí. Eu estou de acordo En esa con sí, vostede. digo en outras non. En esa sí, hombre. Evidentemente, eu sei que ti a Shakespeare o leiches bastante. De feito, algún personaxe o representas en todos os plenos. Non che vou decir máis. Vale. Despois, a comparecencia do señor Crespo non quere dar conta de cuestións relacionadas co Lalín Arena que a mí me parecen absolutamente escandalosas dende o día 1 dunha infraestructura
que estivo moi ben para a Lalín, que tivo problemas dende o minuto 1 e que o único que fixo foi ter coste engadido para os veciños e veciñas de Lalín, e que vostede na súa casa, por exemplo, particular, non? Se ten humidades, ou chovelle dentro, recurre o seguro para que lóxicamente lle pague ese arranxo. E vostede está me dicindo que é unha gran xestión que un seguro se teña que facer cargo da chapuza absoluta que fixo a empresa que ten asegurada. Isto é o máis increíble que eu escoitei en política Ciñase a en moción, moitísimo por tempo. favor, se quere. Estou me ceñindo... A moción están pedindo Estou unha contestando intervención. o que dixo a súa concelleira, non? Despois, no caso da policía, a min, que eu teño un bo concepto persoal de vostede, como sabe, que minta ou que lle informen mal, sí que me molesta. Aquí na nosa época hubo noites, efectivamente, nas que había un guardia e outro localizado na casa, non había dous, había un guardia e outro localizado na casa. Sabe que iso é ilegal, sabe que iso é ilegal. Non sei, é o que me dixeron. O que seguro que non é legal é non ter vixiancia, no Concello de Lalín durante noites e noites e noites. E sei que están vostedes intentando prorrogar os contratos auxiliares, que a min pareceme ben, porque senón, nos meses de novembro e Nadal, non habería máis que nos fines de semana policía. Veremos que pasa nos meses de xaneiro e febreiro. Polo tanto, eu o que lle pido é que me contradigo que queira, faltaría máis, pero non minta en canto de que baixo o meu mandato non houbo policía local en Lalín, porque iso é absolutamente falso. Absolutamente falso. E iso molesta. E en canto o concelleiro en termos políticos chavista, señor Cuñarro, expropiese ou aquí fago o que me dá a mí a gana na fonte de Donsión, sin ni siquiera consultar cos seus compañeiros, o sea, coa xente que ten o dereito de agua, ou na ponte na que non queren pedir absolutamente ningún tipo de informe, pois mire, isto non lle a Venezuela de Maduro, O sea que o de expropiese, pois, debería estar pasado. Como é o que lle gusta a vostede, porque vostede utiliza este argot? Pollito, la que has liado. Bueno, pois eso. Moitas gracias. Señor Vilariño. Non. Señor Santalla. Sí, claro, o señor Vilariño non quixo falar. Bueno, pois tamén de forma super breve, como acostumo a facer eu sempre. Eu non estou de acordo ca señora concelleira en que o formato non lle vale. Eu creo que o formato é extraordinario. Vese ben, é claro, é conciso, é como teñen que ser as cousas. Non ao estilo de Crespo que fala. Imagínese 30 anos falando e repetindo case sempre o mesmo. Eu penso que está moi ben o formato e, polo tanto, animo ao señor Cuíña que siga con este formato porque vese claro e o importante é que se sepa do que se está falando. Eu non me quero sentir, nós non nos queremos sentir aludidos co señor Avelino. É o señor Crespo que di, home, non vos metades moito co rapaz. En absoluto, xa ve, nós nunca facemos alusión ao señor Avelino, nunca, a non ser, claro, que el, que presente unha moción, porque entonces temos que intervir, lóxicamente. Pero nada máis. Miren, as comparecencias son sanas. Ustedes escabullilas, además, nos termos que o fan, eu creo que non axuda nada. Cando un escabulle unha comparecencia, unha, dúas, ou esconde, ten que esconder algo ás veciñas e aos veciños de Lalín, ou en términos políticos está actuando como un auténtico cobarde. Porque, senón, en política non hai que esconderse. E, claro, se a oposición lle pide que comparezcan e ustedes non o van a facer nunca, ademais, se me permite, querida veciña, en términos un tanto chulescos, pois nós non teremos máis remedio que a pedir un pleno extraordinario para que comparezcan. Tenemos que ver a oposición e ver de pedir un pleno extraordinario para que comparezcan con isto e por outras cousas. Cuestión que, lóxicamente, sería posiblemente un recurso de última hora. Porque agora o único que interesa é arreglar os graves problemas que ten a veciñanza de Lalín, que non dá pagado o IBI, que non dá feito a pagar as tasas dos seus negocios. Sí, pero está falando, señor Crespo. Gracias. A verdade é que... 2 minutos 30, pero co que falou usted. Creo que lle cambiou... Que lle parece? Mire, creo que estaba falando dunha cita, pasouse para outra cinta, sin... Sí.
sin facer unha transición. Sí, tamén cerraron o micro cando tocou a É miña increíble. intervención. Por 2 veces. É increíble. Begoña, ten a palabra. Nada, primeiro aclarar, gustaríame, señor Cuíña, tamén dicirlles que dende aquí sempre falamos dende termos políticos e non dende termos persoais. Eso para empezar. E estamos dentro dun pleno e eu así o vou facer, que nos tocará levar pausa nós cando nos toque e a vos tamén. E este é o xogo. Con respecto ao señor Santalla, non temos nada que esconder. Os expedientes están aí para ver de todas as cousas que fixemos e vós mesmos os podedes consultar. E aí están todos os pasos que hai que dar e demais. Podedes velos e podedes pedilos tamén cando necesitedes. Sexan serios, recoñezcan o noso traballo. Eu xa sei que lles doe, pois que eso que estamos facendo, levamos solamente ano e medio e levamos facendo moitas máis cousas que vostedes nos 4 anos, pero sexan serios e non lles doia tanta cousa, e deixen que fagamos cousas polos veciños. Miren, non nos fai falta ir vender cando pasamos un pisón, nin poñelo no Facebook, nin nas redes sociais. Nós imos falar cos veciños e ímolos atender á porta. Ese é o que facemos. E non nos fai falta vender nada, porque xa se lles vende a eles directamente. E en canto ao mantemento dos edificios, do Lalín Arena e de demais, poderíamos decir 1001, porque nós nos chegamos aquí a este goberno e chegamos con unha realidade. E esa realidade foi que os mantementos, saben como estaban? A cero. Estaban a cero. E gran parte da inversión que fixemos nós neste ano e medio foi precisamente para poñer un pouco as cousas todas ao día. E falamos un pouco do auditorio, que aínda queda moito por reparar, falamos do museo, que nos topamos e chegaba a auga que chovía a caldeiros, falamos da radio, falamos de Liñares, falamos do Lalín Arena, da UNED, do Concello, é dicir, vostedes venderon moita palla, pero palla sabe que? Que se esfuma, palla que se marcha, palla que a xente vos comprou no momento, pero despois viu que pasaron eses 4 anos e as cousas non perduraban no tempo. Entonces, por favor, deixennos traballar e deixennos traballar para os veciños do rural. E o tema das fontes, señor Cuíña, a fonte de Donxón faremos esa e faremos moitas outras como estamos facendo e os veciños están moi contentos. Convidarémolo a vir a inaugurala. Moitas gracias. Ben, vamos a votar votos a favor. Oposición, abstencións, non hai, en contra. Queda rexeitada. Imos co punto, en hora boa, Begoña, punto 16. Moción do PSD ao PSOE para solicitar a urxente aprobación da ordenanza de regulación de alugueiro social das vivendas do Manuel Rivero. Ten a palabra. Antes falaba con Paco de nestas últimas mocións, non sei que lle parece o resto do... Perdón, Cuña, antes de que te vayas, eu creo que é mellor poñer os plenos ás 9. Eu vou poñer os plenos ás 9. No, pero non che digo por ti, digo que os plenos en verdade é que empeza ás 9, porque sempre terminamos moi tarde, entón madrugamos un pouquiño. Perdón, como dis? No, terminamos unha hora antes. Se empezamos ás 9, en verdade, terminamos unha hora antes. Entón, estamos terminando sobre as 3:30, 4, así terminamos ás 3. Pero ti, por parte de compromiso, hai algún problema para tomamos un acordo expreso ao final do pleno, fora do orden do día, para poñer os plenos ás 9. Bueno, pois entón no regulamento o que non é normal é que estes plenos duren estas horas. Por lo tanto, habrá que no regulamento regularizar os tempos ou o que sexa. Pero empece por vostede mesmo. Como? Que ten que empezar a cortar os tempos vostede. Non te entendo, pero bueno. Que ten que empezar por mirar os tempos vostede. Sí, pero que ten que ver eso? Os seus. Que di? Que falei unha hora de máis? Eso é mentira. Ben, eu se non queredes que os plenos sean ás 9, temos que acortalos. Entón, no regulamento acortarémolos. Poñemos os tempos á mitad e xa está. Venga, ningún problema. Continúe. Sí, veña, dalle. Co que falamos antes, o que estaba falando con Paco era de facer unha sola intervención nestas últimas mocións que quedan para poder intervir. Eu, senón, as 4 tamén teño que marchar. Non, eu que vos vou propoñer é facer unha sola intervención entre as mocións daqui para diante, punto. Unha sola intervención bueno, cada grupo. grupo. Bueno, pero estamos falando de horas, eso é outro debate. Non, cada grupo unha sola intervención. Xa está. Eu estou de acordo.
Non sei, compromiso... Eu estou de acordo, pero non para este grupo, para todos. Non, nestas mocións Unha sola moción. pero nas mocións non. Que? Como? Sí, bueno, venga. Veña, vou alá. Pois, pudéseme avisar antes. Non entendín, Salvador, eu non te escoitei. No, a intervención pídese, por exemplo, a comparecencia e votase punto de si ou non. Estamos todos de acordo. Venga. Ben, nada, esta é unha moción que tiñamos en carteira desde fai tempo e que, bueno, non trouxemos esta hora porque estivamos agardando a ver se tiñamos algunha noticia ou se iba movendo algo no tema, pero vemos que van pasando os meses, que aumentan as necesidades polo tema da crise e non coñecemos ningún avance. Como digo, bueno, xa imos camiño dos 2 anos de mandato, as vivendas están rematadas, pero non hai unha ordenanza que regule a súa ocupación por parte das familias. Quero sacar aquí a Nico, creo que tivemos sorte de ter un goberno en xeral que se preocupou polos que máis o precisan, en especial Nico, que foi o impulsor deste proxecto, froito do cal imos ter as primeiras vivendas en alugueiro social para as persoas en situación de emerxencia, sexa cal sexa o motivo. E como saben, a iniciativa inclúese no proxecto de rexeneración urbana do Manuel Rivero. O proxecto non só contempla as vivendas, senón que contempla tamén unha recuperación dunha zona que estaba moi degradada e que creo que se está facendo precisamente nestes momentos. Entón, creemos que sería moi interesante que unha vez se rematase a rúa, o arranxo da rúa, pois que pudesen entrar a ocupar as vivendas. Trátase de 6 vivendas que se rehabilitaron en diferentes fases, que están xa preparadas para ser habitadas, e a aprobación da ordenanza que traemos hoxe aquí, ou que pedimos que se faga, ten máis urxencia se temos en conta a crise económica que se está abalanzando, que vai a ir a peor, por desgracia, e todo apunta a un aumento dos desafiuzamentos e tamén o de número de familias en situación de risco ou dificultade económica. Lembramos que dende o 2019 está publicado un borrador da ordenanza que definía o seu uso e estipulaba os prezos. Había 2 tipos de réximes de alugueiro. Un deles era un aloxamento temporal como medida transitoria para situacións críticas e o outro era un alugueiro social ordinario para persoas que non tiveran outro aloxamento. No primeiro caso eran 80 euros e no segundo 100 euros. Tamén decir que este regulamento, o borrador de regulamento, se someteu a unha consulta previa á cidadanía. Entón, gustaríanos saber que pasou con este borrador, se avanzou ou non se avanzou nada, e pedir a súa aprobación, porque creemos que é preciso e urxente nestes momentos. Como sempre, nós sí que estamos dispostos a colaborar no que sexa necesario, pero non podemos seguir dilatando máis a súa aprobación. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Nada, de compromiso. Compañeiros do Partido Socialista, e pedirlle ao Goberno actual pois que a máxima celeridade poña en marcha este documento de adxudicación destas vivendas e incluso que vaya máis alá e como no seu primer momento foi pensado tamén este proxecto, pois se estenda tamén a vítimas de violencia de xénero, así como tamén a outras persoas que nun momento determinado se poidan ver afectados por algún tipo de emerxencia social. Nada máis, non teño nada máis que aportar, pedir por favor celeridade nestes trámites e que non volva a ocurrir que vai a quedar un inmoble no centro do pobo e ademais que creemos que se necesitan instalacións deste tipo para persoas e familias que o poidan necesitar nestes momentos e que non quede nun baleiro como moitas outras cousas. Moitas gracias. Teniente Alcalde, ten a palabra. Miren vostedes, esta moción presentada por vostedes é o maior despropósito que un grupo político que anteriormente foi goberno pode presentar. Esta moción, claro que sería do alugueiro social, como ustedes denominan, sería máis que bonita necesaria nun momento no que estamos ahora mesmo, pero se algún dos seus compañeiros
houbera feito ben o seu traballo no seu momento, ou mesmo, xa que vostede o mencionou, Alba, se o seu compañeiro Casares e o anterior goberno sí que as venderon como unhas vivendas sociais, pero non lle son vivendas sociais. No mellor dos casos, esta construción, que agora mesmo é certo que está pechada, sonlle vivendas de urxencia e para cuestións puntuais como está recollida na estratexia. Pero quen delimitou o uso e quen o defineu foron vostedes, non nós. Nós neste caso collemos unha herdanza. Pedímoslle por compañerismo político a que non fagan o ridículo, pedímoslle que poidan ter a opción, si queren, de retirar esta moción. Vostedes dirán, pero desde logo o que está clarísimo é que nin se informaron, nin queren coñecer, nin coñeceron como está a estratexia da estratexia DUSI nesta línea, nin coñecen nin como está redactada, nin como foi aprobada. O que está clarísimo é que quen a fixo, o que fixo, pero dá a impresión de que non lle informou a vostedes. É o que é o peor. O peor é que lle vendeu aos veciños unha cousa cando era totalmente contraria. Non interrumpa, se non defenda a moción Eu vostede. tamén lle vou enseñar papeles, señor Santalla. Tal como está a estratexia redactada, que é a que nos marca cada unha das actuacións que se hai que levar a cabo dentro dos fondos europeos DUSI, e polo que nos din os informes dos técnicos da época de vostedes. Os informes están aí desa época, non deste goberno actual que nos colleu esta herdanza que tuvemos que recibir de vostedes do DUSI, que sendo unhos fondos moi necesarios e moi ben aproveitados, o que vostedes fixeron foi un despropósito. A verdade é que non a puderon descuartizar máis, porque non tuveron forma de descuartizala máis, pero a verdade que esa é unha das razóns tamén porque este Concello está neste momento bloqueado, porque fragmentaron todas as actuacións a máis non dar. Bueno, pois, como lle digo, o que redactaron na estratexia, e voullo a ler textualmente, e son os informes que vostedes elaboraron no seu momento, e xa me vou a ceñir concretamente nese apartado, la actuación que se llevaría a cabo consistiría en la rehabilitación parcial desas viviendas, pues estructuralmente están en buen estado y carecen de humedades. La actuación contempla, por un lado, el uso de esas viviendas como pisos de acogida temporal a familias con problemas de vivienda. Entiéndanse, mujeres maltratadas, acogida de familias desestructuradas, etc. Y mantendrá también su uso social como local de ONGs y dependencias municipales de índole social. Por favor, documéntense e pídanlle ao seu compañeiro que lles informe para non facer este ridículo que fixeron presentando esta moción. Eu mesma, en unha das reunións de portavoces que mantivemos precisamente polas redefinicións, mellor dito, da línea desta actuación, eu mesma yo advertín. Pero, bueno, ustedes pensaban que estaban no certo e por iso quixeron facer oídos sordos. Pero esta que lle está falando, eu mesmo xa lle fixen esta advertencia. A lei de arrendamento non permite a acollida temporal que vostedes deixaron definida na línea. Esa é a razón pola que ahora mesmo esas vivendas están sin poder ter ese uso. Pero si lle anticipo o uso que lle vamos a dar a ese inmueble, a esa construción que vostedes planificaron. E é un uso que vostedes deixaron marcado. Ese uso son 2 vivendas destinadas a aloxamento temporal de emerxencia. Cada un que entenda o que é aloxamento temporal de emerxencia por desahucios, que desgraciadamente e moi tristemente vamos a ter a partir de agora, situacións de violencia de xénero ou calquer outra situación puntual por un incendio ou calquer percance que poida xurdir nun domicilio. Pero a emerxencia sempre será un máximo de 3 meses e xustificando moi ben podría estirarse
a 6 meses. Pero iso, insisto, é aloxamento temporal. Outras dúas das vivendas serán destinadas a entidades ou asociacións sin ánimo de lucro, como vostedes deixaron definido, sin máis. E 2 vivendas irán destinadas ao programa municipal de calquera actuación dentro do ámbito dos servizos sociales, igualmente como vostedes deixaron definido. Polo tanto, vostedes decidirán que queren facer con esta moción, pero non lle hai máis. Non se lle dá cambiado por moito que o intentemos e vostedes o exijan. Ben, señora concelleira, eu creo que vostede non se documentou para facer esa moción. Eu pídolle que a retire porque fan un ridículo. É que vostedes son os que fixeron a estrategia do USI e vostedes son os que dixeron que non podían ser vivendas sociais. Pero por que quixeron? Porque se houberan posto na estrategia que eran vivendas sociales, que nos íbamos a facer, chegamos aí e íbamos a poñer a funcionar como sociales, íbamos a elaborar a ordenanza. É que vostedes meten a pau... Eu sei que ao mellor non ten que ter esa documentación, pero, Concho, pero polo menos pregunten a Nico, por favor. Chámeno por teléfono e díganlle se poden facer esa moción. Nico foi o que fixo esa estrategia e vostede pide o contrario, meteron o pé na sachadeira totalmente. Acabo de decir eu. Exactamente, a ver, eu acabo de decir literalmente, porque a parte estaba lendo. O documento inicial, bueno, por unha banda, contemplaba a modalidade coa finalidade de ofrecer un aloxamento temporal como medida transitoria para atender situacións críticas e sobrevidas determinadas pola carencia de aloxamento, como pode ser unha vítima de violencia de xénero, como ben dixeches, como pode ser unha persoa que lle ardeu a casa, como pode... A ver, é transitorio, é o que acabo de decir, é que acabo lino literalmente, non me está dicindo nada que non dixen eu. Pero cal é a diferencia do que eu acabo de decir e do que acabo de decir? Bueno, a ver, a frase, o que fixo foi o que fixo e o que fixo foi o que... A ver, quen fixo a estrategia do... Alba, quen fixo a estrategia do USI? Vos, o vosso goberno. Vai chamado de quen? De Nico. Pregunta a Nico, ali puxo, as viviendas esas non son viviendas sociales. Pero... A ver, vamos a ver. Nos quixémolas poñer en marcha, tuvémolas que parar. Nos pensamos como a vos, porque nos engañastes, nos pensamos... A ver, pero ese é o problema que tedes que velo vos, Concho. Bueno, pois, Concho. Sí, eso... Eu que non entendo é porque se lle puxo para eses fins cando se pudo poñer para viviendas sociales pura e dura, punto, non sei por qué. Non sei. Pero eu tampouco sei por que se puxo. Eu creo que... Mira, se vos parece retirada a vivenda a moción, falade con Nico. Falade con Nico é máis que a técnica que temos aquí, que é da vosa época, polo tanto, poderes preguntarlo, porque a intención que nos tiñamos, estábamos sacando xa as bases para poder adxudicalas, e tuvémolas que parar en seco. Estas viviendas iban a estar adxudicadas a primeiro deste ano, e tuvemos que parar en seco que nos dixeron, que non cumplides a estrategia de USI e que vos quitamos cartos. Entón, bueno, pois teremos que... Bueno, Alba, eu creo que é mellor que a retires, falas con Nico, e se sigues mantendo o mesmo, traen para o próximo pleno. Pero é que, Concho, non podes pedir... É dicir, isto que pides, bueno, pides que non cumplamos a estrategia de USI, que a fixaste vos. Eu pido o mesmo que dixo Paz, pero traémolo outra vez para o próximo pleno. Falámoslo coa técnica e traémoslo. Pero o mesmo que dixo Paz, non, Paz dixo o contrario de ti, Non, Paz estaba falando de alugueiro temporal, que é o mesmo que acabo de decir eu, para vítimas de violencia de xénero, para emerxencia social, para unha vivenda que poida... A ver, Alba, estábamos dicindo os dos. Alba, eu se queres sentámonos e vémolo, pero veste por aquí e vémolo que a técnica e verás como non é posible iso que diste, é dicir, ti que queres meter ali unha persona e aos 3 meses botala fora, non das, é imposible, eso hai que regularlo de outra maneira, por favor.
Se metes ali unha persona de violencia de género, e aos 3 meses dille, ala, pa calle. Iso é o que habría que facer, se queres cumplir esta. Eu que non sei como fixestes esa estrategia do UCI. Non o entendo, que o UCI, no fondo, é un palazo na testa tremendo, porque peor, a xestión peor non a pudestes fazer. Rompéstelo en 20.000, escangallástelo en 20.000 chismes e estropeastes todo. A estrada fixo 3 líneas, vos 15 ou 20. Estropeastes todo, non hai nin que nos saque, e encima, como neste caso, non vale, porque non vale para o que queremos. A ti parece normal meter ali unha persona 3 meses e os 3 meses botar á calle? De violencia de género, do que sea. Funcionan as casas. Vale, Cristóbal. Vale, mete ali unha persona e depois botala fora, vale, sí, vale. Pero como funcionan as casas de acollida no resto do país? Ben, Funcionan eu así, creo, para mira, vítimas eu de que che violencia pido de é xénero. que retire a moción, fala con quen fixo a estrategia do UCI, e despois se sigues opinando o mesmo, pode la traer, pareceche? Pareceme. Venga, pasamos á seguinte. Punto seguinte, podemos falar as dúas conxunto, non? Pois debatimos a moción 17, o punto 17, 18, debatímoslo en conxunto e votámoslo por separado. Ten a palabra. Sí, a ver, nos aquí facemos dúas propostas, dúas mocións respecto que a reactivación da asistencia, asistencia sanitaria presencial no noso centro de saúde, o que se refire a primaria, e, por outro lado, pois, o que é reclamar, e visto, aínda que está caendo e as medidas que hoxe mesmo se tomaron respecto do peche, aínda con máis razón en moitas cidades e concellos deste país, pois o que lle chama un COVID auto, cada un que lle chame como queira, pero que, en definitiva, que puidéramos facer as probas, o que as famosas esas PCRs, pois, en as líneas desta comarca, ou que incluso se puideran compartir coa comarca da Estrada nunha unidade variando os días, non? En definitiva, o que se trata é de descongestionar, de que non todo este centralizado e, sobre todo, de algo tan pasmoso, non? Como estamos asistindo nesta pandemia, que é ver como se alguén gaña nunha pandemia é a sanidade privada, que sistemáticamente se está facendo de ouro incluso con estas probas a moitísimo xente, porque tal como están os protocolos, tal como está a situación, a todos os niveis vemos que non só parece que as probas as ten que dar quen ten sospeita de que poda estar co COVID, senón moitísima máis xente do seu entorno que os propios protocolos obrigan, non? Entón, eu creo que é moi importante pois que se descongestione e non se centraliza absolutamente todo, para que, desde logo, no que estamos dicindo desta asquerosa nova normalidade, pois podamos levala dentro do difícil que é o mellor posible. Eu creo que iso temos que empezar a cambiar de mentalidade e pensar que precisamente isto que está sendo tan duro, pois tomar as medidas para que o sexa menos, non? E, por outra banda, que algo que nós temos moitísimas queixas de moitísimos veciños e veciñas de Lalín, como é o tema da falta de atención médica presencial. Vimos como se tomou por parte da Xunta unha decisión de reducir drásticamente a asistencia presencial, restringir consultas, probas diagnósticas e intervencións cirúrxicas nos hospitais. Seguramente calquera dos que estamos aquí sufrimos calquera destas cousas que dixen directa ou indirectamente, e pensamos que, efectivamente, hai un problema dunha pandemia desolador, pero que tamén hai outras moitas patoloxías que non se poden desatender, non? E a atención de calidade, nós non entendemos que máis alá de cuestións puntuais poda pasar polo que non sexa presencial. É evidente que os centros de saúde, neste caso o Centro de Saúde de Lalín, os profesionais que ali traballan están desbordados, isto obviamente non vai con eles, todo o contrario, pero sí que por iso pedimos non só que se recupere esa atención presencial, sino obviamente un reforzo do que supón o persoal para atendelo, pero entendemos que é imposible que esta situación se dé con listas de garda, pero é que para o máis mínimo, até para unhas recetas, outro día a unha persoa lle daban a 9 días ou 10, xa non me lembro exactamente, para sacar unhas receitas, non? E claro, e noutros casos todos tamén, e non hai aquí por relatar, e senón na segunda intervención xa que teño, podemos falar de casos, vemos casos durísimos de xente que non foi ali e que
puxeron en risco, e así o afirmo, a súa vida por non poder ter unha atención presencial. Ainda onte un profesional, un dentista de Lalín, me falaba dun caso que dixo que claro, non tivera atención presencial, tivera que ir a privada, a súa, e que o mandou disparado para o Chus e que por pouco non espicha, non? Bueno, pois isto é a situación que temos, non? E nós entendemos que neste momento hai que reforzar 3 ou 4 áreas, evidentemente, como pode ser, obviamente, educación, como pode ser o tema de servicios sociais, pero tamén o tema sanitario é desos eixos fundamentais que entendemos que non se pode escatimar e que temos que facer esforzos aínda máis se caben e sempre, ademais, en sentido oposto do que parece que se quere facer por parte da Xunta. Nós pedimos estas dúas cuestións e entendemos que non son un capricho, senón que son unha realidade e que moitísimos veciños e veciñas de Lalín o están sufrindo e eu creo que hai que poñerlle freo, non? Moitas gracias. Partido Socialista. Quen fala? Xa falou Paco que se explica moi ben. Gracias, E Román. non lle vamos a dar máis. Nada, bueno, obviamente, decir que estamos a favor. Por un lado, temos o tema da atención presencial. Isto xa o fixemos, bueno, xa o sacamos en prensa fai uns días, concretamente o 21 de outubro. En prensa tamén na páxina de Facebook que lle gusta tanto a Crespo e que temos algún like dos seus compañeiros. Insistimos en que se a Xunta non toma medidas, a situación empeorará, incrementaránse as listas de espera e, ao mesmo tempo, a incertidume de todos os veciños ante un problema, poida ser pequeno ou grande. No que non se pode permitir é que esperemos 10 días para acudir ao médico de cabeceira e, últimamente, a verdade é que estamos recibindo moitas queixas por estas demoras. Non é propio dun servicio de saúde digno. Xa tiñamos a desatención a que estábamos acostumados logo de anos de recurtes e de maltrato á sanidade e privatizacións encubertas, pero non podemos ir a peor. E non só se queixan os pacientes, tamén se queixan os sanitarios, que nos din que, obviamente, as consultas non presenciais afectan a calidade do diagnóstico, por exemplo. O lóxico no escenario actual sería reforzar os servizos ou dotar de máis medios ao sistema, sobre todo a liña primaria. E o que se está a facer é todo o contrario. O que estamos a facer é conxestionar e sobrecargar o sistema hospitalario que xa de por sí está ao borde do colapso. E despois do tema do autocovid aquí en Lalín, tamén estamos completamente de acordo. Creemos que atendemos unha área bastante grande, tanto de poboación como de unha área moi grande, que poderían poñelo aquí, porque a un veciño, por exemplo, de Rodeiro, implica uns 140 kilómetros ir a Santiago a facer a proba e volver, contando que seguramente este confinado, será un ida e volta. E non falamos en casos de que teñamos que achegar a xente maior ou a nenos pequenos ou cativos. E despois xa non vamos a entrar no impacto ambiental gratuito, etcétera, etcétera. Estamos de acordo. Moitas gracias. Compromiso. Tamén as dúas medidas que plantea o compañeiro de BNG e nada, non vou a comentar nada máis porque tanto Paco na súa exposición como Alba xa puxeron de manifesto as necesidades e as carencias que ten o centro sanitario da comarca e incluso mañá poder vir unha hora máis tarde. O propio sistema sanitario. Eva, gracias. Eva. Alto, pero... Vale, nada, nós pola nosa parte, tanto en unha como a outra, vamos a votar a favor, estamos de acordo en ambas as dúas. O que sí, como sanitaria e ao mesmo tempo como política neste momento responsable de sanidade do Concello, dicir que necesitamos 3 cousas moi importantes. Por un lado, que todos os doentes teñamos a responsabilidade de usar os recursos sanitarios como corresponde, porque estamos nun momento no que os recursos non son suficientes, os que haxa, porque é unha pandemia nunca imaginable e, polo tanto, que os recursos, como en todo, son escasos e hai os que hai, e, polo tanto, que como doentes temos que ser responsables á hora de utilizar os recursos que temos.
de cara aos profesionales que teñan responsabilidade a nivel laboral. Eu vou vos dicir, eu son sanitaria e a miña asistencia presencial non se veu reducida en ningún momento, senón que asumo o mesmo, o único é que teño que sufrir moito máis a colocación dos EPIs, pero eu atendo exactamente a mesma xente. E entón, eu penso que non hai ningunha orden en ese sentido e que todo aquel profesional que considere que un paciente debe ser visto ten que velo. E, por outra parte, e como punto tamén moi importante, responsabilidade aos políticos á hora da xestión. E neste caso falo de outros políticos que non somos nós, que como todos os que estades aquí sabedes, nós non temos competencias a nivel do centro de saúde. Pero ben é certo que Sanidade agora mesmo precisa moitísimos recursos, que todos estamos colapsados, tanto os sanitarios como os propios pacientes, e que, polo tanto, eu creo que temos que poñer o gran de area desde os tres puntos de vista, tanto desde o paciente, como desde o profesional sanitario, como desde a xestión política, que eu entendo que tamén neste caso é do máis importante. Nós estamos a favor e nada máis que decir. Moitas gracias, señor Vilariño, ten a palabra. Pasamos a votar. Votamos o punto primeiro, o 17. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. O punto seguinte. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Rogos e preguntas. Bueno, pois pasadas por escrito. Pero pasadas por escrito, canda pasadas mañá? Bueno, pois pasadas por escrito e mirad unha cousa. Eu creo que os plenos hai que poñelos ás 8 da mañá. Agora digo en serio, eu creo que hai que poñelos ás 8 da mañá. Eu non estou disposto a ter aquí os funcionarios hasta as 4 da tarde. Pero ainda cumplindo os tempos, cos turnos que hai, ou cambiamos o reglamento, ou non hai forma humana de encaixillalo antes das 3:30, 4. Non hai forma humana. Bueno, a ver, eu digo-vos que no seu momento propuxamos os plenos ás 10, entón, se se corta, é dicir, podemos poñer o que dixo Alba, unha intervención en cada moción, unha intervención, e votase listo. Entón, así danos tempo. Sí.